Vamos preparar unha torta de roxós. Empezamos con masa de pan, estirámola e poñémoslle uns puntos de manteca así polo medio, por toda. Así que temos a manteca posta, pois botamos os roxós, que son unha mezcla de roxós, a grasa, pasas e noces. Estirámoslles por aquí, ben estiradas, bastantes, porque ao ser esta a grasa do roxós, aunque xa está bastante derretida, sempre solta grasa e perde roxós. Poñémoslles bastante. Isto xa se ve que ten pasas, as pasas ben se ven, as noces non tan ben. Colocámolas ben para que vayan ben repartidas por toda a masa. Más ou menos. Bastantes. Ahora ponemos azúcar. E agora doblamos. Isto facémolo para que ao doblar non nos caiga, senón se nos aplastáramos un pouco, cando dobláramos, pois caeríamos todos. Se o doblamos, de un lado, aplastámoslo un pouquiño, e agora do outro. Volvemos a doblar. A veces casi quedanlle a masa toda metida polo medio dos roxós. Van os roxós mezclados como se batíramos todo, pero sin batilo. Agora estirámola máis ou menos a medida do molde que teñemos que facer. Ainda que despois estiremos un pouco coa man na lata, pero a maioría do traballo xa vai feito. Repartímola ben para que despois non nos quede máis delgada por un sitio que por outro. Lógicamente, onde quede máis delgada vai se queimar antes, entonces non nos interesa que se queime. Agora marcámola un pouco, igualamos uns cuadradiños, máis ou menos. Se fóramos comer nos outros sería igual que foran por calquer lado, pero se é para a venta, pois para recortar, os cadrados teñen que quedar máis ou menos proporcionados. Volvemos a botar azúcar. Xa é suficiente. Agora iría para a cámara de fermentación un pouquiño para que a masa mova para arriba e a continuación ao forno 20-25 minutos. Bien, agora metemos no forno uns 22-25 minutos. Eso non é susto. Agora xa pasado o tempo, xa temos a empanada cocida. Agora botamos un bon chorro de anís a empanada de roxós e xa está lista.